Mira que vestido, tío. Oi, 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 oi. ¿Dónde tenemos que marchar? No. Veña, veña, tirade para diante. Bueno, Pedro, si queres quedar con este reproducción unas cosas. Que xa temos con nosa nai, se te queréis quedar, bueno. Veña, aquí xa somos bastante. Antes de nada, parabéns aos gañadores. E que o premio sirva para seguir mellorando e teñamos unha terceira gala como esta ano que ven. No, pois sexa como sexa como a deste ano. Pobriños, se non fixeron tan mal. Ata bailaron e todo. Vamos a empezar que nos van botar os tomates a nós. No, por vai, tal como va a ser hoxe, a tua nai te poñerá a andar. Veña. Que son o escenario José Rodríguez, que nos vai deleitar con súas palabras. Sí, como se a mía me gusta. Isto vai ser difícil de manexar, entón vou nos esquecer aí cando primeiro que quero facer, estimados exalumnos e exalumnas, darvos as gracias, felicitarvos por todo o que fixestes este ano no Pintor Colmeiro, e este acto que hai hoxe aquí, pois a verdade é unha mostra do que esta xente é capaz de facer. Son increíblemente capaces, intelixentes e mellores persoas. A verdade é que sinto-me un privilexiado de terlles dado clase. Tamén quero felicitar os vosos pais, porque a verdade é que bueno, ainda non teñen as notas, ainda non sei se pero a verdade é que comparto con eles tervos visto medrar, porque desde os 12 anos ata agora pois cambiastes moito, sodes máis altos, máis fortes, máis listos, nós máis vellos, máis gordos, pero a verdade é que aprendí moito de vos e quero felicitalos eles porque saben, tamén como o seu profesorado, que teñen uns fillos estupendos. Cando a Lismar e Nerea me pediron que dixeran as palabras, a verdade é que eu dixen, bueno, non pude negar, a verdade é que nunca me nego, porque, bueno, a mostra é que incluso teño bailado vestido de John Travolta, cosa que ainda me arrepinto, maldito YouTube. Pero, ademais de non negarme, pois eu dixen, bueno, a moitos de vos estive máis de 500 horas dándovos a tabarra, ensinandovos cousas, construímos robots, fixemos páxinas web, editamos vídeos, aprendimos, calculamos, construímos, son moitas horas, a verdade, eu xa non teño nada máis que ensinarvos. Entón decidí que o que podía facer hoxe, o único que podía aportar é facervos un pequeno agasallo, contarvos un conto que creo que vos pode servir de talismán. Vou ler a única primeira folla, vou intentar buscala, porque eu pensei que tiña o rollo este. Vou ler o anuncio dun traballo real. Neste período no que estamos de desánimo, de pesimismo, no que parece que a tristura e o medo se instaura no corazón da xente, este período que a xente debe chamar a crise con mayúsculas, eu quero protexervos contra este período, porque a vosa capacidade está por riba de todo isto, e o voso país, este país, necesita vos, e todos vos necesitamos, e eu sei que se acadades os obxectivos que están na medida das vosas capacidades, vai nos ir moito mellor a todos, porque sodes xente moi boa. E vou ler o anuncio que facía no 1914 un tal Shackleton, que dicía: búscanse homes para viaxe perigosa, soldo baixo, frío extremo, longos meses de completa escuridade, perigo constante, non se asegura o retorno con vida, honra e recoñecemento en caso de éxito. Bueno, isto parece unha oferta de traballo estes días, coa crise, non? Pero é unha oferta real. Este señor iba a facer unha exploración á Antártida. E que para isto conseguiu 22 persoas, 22 homes que decidiron acompañalo
para ser os primeiros en chegar ao Polo Sur. Ás veces, nestas viaxes épicas, tiramos unha conclusión errónea. Pensamos que son xente extraordinaria, moi boa, que sempre toma as decisións correctas. Ben, Shackleton é coñecido, pero por unha expedición fracasada. E ides agora, despois do conto, ides entender o porqué tan coñecido. Antes desta expedición, fixo outras tres. Na primeira, foi a Antártida con outro explorador que se chamaba Scott. Foron a Antártida ese espazo con 50 grados baixo cero, tempestades, frío extremo. Foron sin saber esquiar, sin saber manexar os cans de trineo, das cans das pezorras, non mediron ben a comida que debían levar e a expedición foi unha absoluta catástrofe. Non conseguiron chegar ao Polo Sur e casi morren no intento. Pero non desistiron. E ambos os dous decidiron seguir intentando chegar ao Polo Sur. Scott intentarlo por separado, Scott intentou e estaba en competición cos noruegueses. Volveu planealo bastante mal e conseguiu chegar ao Polo Sur Scott, pero chegou despois dos noruegueses. Cando chegou ali ao Polo Sur viu que xa había pegadas e fracasou. E ainda por riba, no camiño de volta, ele e todos os seus homes morreron. Shackleton, que xa non podía ser o primeiro en chegar ao Polo Sur, quixo pasar a historia como un gran explorador e seguiu perseverando. Enfrontouse ás adversidades, buscou financiamento, buscou cartos, apoios e conseguiu facer unha outra expedición e puxo este anuncio, conseguiu 22 homes e mulleres e foise ao Polo Sur para atravesalo a pé. Cando estaban a piques de chegar a 160 km da Antártida, pois o barco quedouse atrapado no xeo e ficou destruído pola presión do xeo. Aí é onde comeza a verdadeira historia de Shackleton. A súa expedición estaba fracasada, el sabía que nunca o iba a conseguir, pero conseguiu cambiar os seus obxectivos. Os obxectivos foron salvar a toda a súa tripulación. Nesa situación de frío extremo, conseguiu levar os 22 a unha illa que se chamaba Illa Elefante. Desde ali, el e 5 máis subiron a un pequeno bote de 6 metros de longo e botáronse a recorrer 1300 kilómetros nas augas antárticas con somente uns mapas e uns compás para chegar a unha illa na que había unha estación baleeira. Vedes que este home estaba se enfrontando a unha verdadeira crise. Tiña 22 persoas ao seu cargo e estaba no medio da Antártida nun botiño de 6 metros. Chegou a illa San Pedro, pero coa mala sorte de que ainda por riba chegou ao lado contrario deshabitado e tivo que atravesar en 36 horas en condicións extremas unha cordilleira, escalando durante 36 horas seguidas e chegou á estación baleeira e ali conseguiu un barco para ir a buscar a todos e cada un da súa tripulación. En toda esta viaxe pasaron 20 meses de frío extremo, de adversidades, de loita, pero tamén de cooperación, de perseveranza, de valentía, de manter os seus obxectivos, de manterse unidos e de loitar contra a adversidade. E ao final conseguiu pasar a historia como un dos maiores exploradores. Fracasou recorrendo a Antártida, pero volveron todos con vida e unidos. E esa é a lección que vos quero dar. Shackleton non era unha persoa que sempre tomara a decisión correcta. Vos estades na idade de equivocaros. Equivocadevos. Tedes o dereito de equivocarvos. Tomade decisións ainda que sexan erradas. Facede e se vos sai mal, refacede. Pero non deixedes de cumprir o que desexades por medo. E moito menos nesta época que vos necesitamos. Vale. Xa para finalizar dicindo que, bueno, estou moi orgulloso de ter rodado clase e que unha nova época comeza para vos agora. Quero vos deixar unha canción que fala, bueno, sobre todo neste acto que estamos reivindicando a nosa lingua. Bueno, pues esta canción é en galego do alén, do alento atlántico, en galego brasileiro, e cantan Ana Carolina e Seu Xorxe, e veñen a dicir nun momento: outro tempo comezou para min agora, vou deixar a rúa me levar, ver a cidade se acender, a lúa vai bañar ese lugar,
eu vou me lembrar vosé. Vou deixar a rúa me levar, ver a cidade se acender, a lúa vai bañar ese lugar, e eu vou lembrar vosé. Amigos, outro tempo comezou para vos agora, e eu vou vos lembrar a vosés. Há outras coisas no caminho onde eu vou. Às vezes ando só, trocando passos com a solidão. Momentos que são meus e que eu não abro mão. Que eu sei olhar o rio por onde a vida passa, sem me precipitar. No silêncio que a mim basta. Outro tempo começou pra mim agora. Vou deixar a rua. Bueno, eu non sei a vos, pero a mí este discurso encantoume, Sí, non estuvo mal. Impresionante. Teño ganas de coñecer o que nos quere dicir o seguinte. Pois entonces que suba Juanca. Vamos a ver, non teño a capacidade oratoria que ten Xosé, o meu profesor. Como vedes, parecíamos o Blues Brothers. Pero, para preparar este discurso, pois eu, foi a cousa así, apresurada, e tiven que pedir axuda. Entón, hoxe chegoume aquí unha carta que é por vou ler. Ben, querido amigo, recibín a túa carta en uns días. Nela disme que tens que facerlles un breve discurso aos alumnos e alumnas de segundo de bacharelato e non sabes como encaralo. Resulta sorprendente que despois de compartir coa maioría deles 5 anos da túa vida non teñas algunha anécdota que recordar e que compartir coas súas familias e cos seus amigos. De algúns deles fuches titor cando cursaban segundo de ESO. Alba García, Alberto, Pedro, Alismar, Anabel, Ana María, Alba Sobrino, Damián, Marta, Silvia, Adrián, Ángel, Jaime. Con eles pasache bons momentos. Era unha desas titorías que pagaba a pena. A outros só lle deches clase. Nerea Alvarellos, Nerea Costa, Flavia, Lorena Civil, Fátima, Lorena Ares, Isabel, Óscar, José Ramón, Laura Castineiras, Isabela, Tania, Elena, Bea, Rocío, Yasmín e Laura Neste. Finalmente, e non por iso lle deixarás de ter aprezo, están aqueles alumnos os que nunca compartiches algo. Jacobo, Esteban, Miriam, Pablo e Ana, pero dos que si tes vos recordos, como cando en Jaca no 2009 lle tiñas que axudar a Miriam a poñer as botas de esquiar. Ou ti e Brais lle gañastes a Pablo e Manuel Ángel Montaña 7-0 nunha partida de futbolín. O pobre do Pablo ainda hoxe estará recordando o seu humillante paso por debaixo da mesa de sol ante o aplauso horrorizado de algúns dos seus compañeiros nesa viaxe. Mais mérito tivo o último día do cursiño de esquí en Cantanchú. O grupo no que estaban Jaime, Adrián, Damián, Jacobo, Pablo, Manuel Ángel, Alejandro, Brais e ti sería dos mellores se non fora, claro está, por ti e por nós. Recordo, o monitor tiñamos reservado para ese último día un descenso por unha pista vermella. Antes de coller o Teresilla, dirixiuse a ti e díxoche: oye, Brais creo que non está capacitado para bajar. Ti xa non estabas capacitado nin para a subida. Até tiveran que parar unha vez o Teresilla para que non te atropelaran as cadeiras que non. Así que es mejor que tú y él bajéis por esa pista, señalándoos unha de cor azul, de la que podéis disfrutar a vuestro aire. En 10 minutos podéis realizar el descenso. A vos levou os 9.
9 de 10 minutos. Así que te acercaste a Brais e comentaste que o mellor era ir á pista que te indicara o monitor. Subiste no telesquí, situaste vos en posición, contastes ata 3 e iniciaste de seu descenso. Ti cos esquís nos pés, Brais con eles ao longo. Descenso perigosísimo, sobre todo para os que sabían esquiar, porque non agardaban como atoparse cun sendeirista de pista azul en temporada alta de neve. O caso é que baixastes, pero cando estabades a chegar, soouche o teléfono. O resto do grupo desesperabas agardando por vos. Chegastes xunto a eles e situástevos para realizar o último descenso. Foi entón cando o monitor vos preguntou: que tal a experiencia? Tenéis pensado volver? E nin curto nin perezoso, Brais tomou a palabra e dixo con firmeza e autoridade: a mí me ha gustado mucho. Yo ya pienso vivir con mis padres en verano. O monitor, sorprendido, inquiriu: hombre, Brais, si quieres esquiar es mejor que vengas en invierno que es cuando hay nieve. Empezáramos por aí. Se cara Brais o que quería era facer sendeirista. Pero se estas anécdotas non che quedan longe, por que non botas mans da viaxe que fixeste de Sarrón? Como no primeiro día, cando despois de instalarvos no hotel, vos xuntaste de navir a rúa para emprender a marcha. Ángel, Alberto e Pedro, os homes do grupo, por un lado. Fátima e Lorena cavilando nos restos arqueolóxicos que ia volver ao longo deses días. Laura Nercellas e Nerea Alvarellos aquedándose para a saída. Flavia, Alba García, Rocío e Yasmín nerviosas ante o feito de estar por fin en Roma. Bea, Alizmar e Nerea Costa colocando o seu perfil bo para a foto. E Silvia, Anader, Lorena Recimí e Alba Sobrino con mala cara. Tía Ubeda escabilaches. Ala, xa se me veñen queixar do hotel. Seguro que resulta de alto standing e viránme dicir que non tiña que ser tan sofisticado e así aforrar un pouco máis. Aproximácheste a elas, preguntáchelles que era o que les preocupaba, a que viñan esas caras. Ti xa pensabas no pelo, pero elas non che dicían nada. Insistiches, volviches a insistir. Foi entón cando Alba Sobrino, con voz alta e grave, dixo: profe, é que a Lorena rompeu un dedo. E que problema hai, pensache ti? Se non lle doe, terá que estar así ata retornar a sillera. Entón Lorena pegou un verbo, xuntou os dentes, abriu os beitos e sinalou co seu dedo índice o dente en cuestión. A rotura producírase nunha funda dun incisivo. Apenas se notaba, pero ela víase fea, antiestética. Solución que propuso: procurar un lugar no que mercar superglue para pegar o amante. Pero Ferretería non atopaste así que o dente voltou como se. E logo que el día no que Lorena Ares deixou o prato de macarróns de aldea pola metade, era un mércoles, en torno ás 9 da noite. Os alumnos, Isabel Taboada, teu amigo Óscar e ti, estabades a disfrutar dunha merecida cea no Pisarito, despois dun largo día de camiñar. Nela foi cando Lorena se enterou de que Óscar, ademais de estudante e de ser o vosso vivo, era cura. Da zona de Meira, provincia de Lugo. Cando Lorena se enterou, púxose branca, vermella, logo outra vez branca. Parou de comer, deixou caer o garfo no prato e agachou a cabeza. Vos pensastes que era por se ter enterado despois de 3 días de que Óscar era creo. Pero resulta que non foi por iso. Fora porque ao longo daquela mañá
na que visitarades os foros, Lorena asombrarase de como cando ao chegar a un lugar ou contemplar un determinado monumento, Óscar facía referencia á relación que existía entre o monumento hallado e a religión cristiana. Así que, sen cortarse nada, Lorena acercarase a Óscar e preguntar: Óscar, e ti crees en Deus? O que lle fixera mal a Lorena nacía non fora os macarróns, senón o ter preguntado a un cura se criante. Esas cousas non se preguntan, só se pensa. E finalmente, no día no que retornastedes a Silleda, que? O autobús que vos levaba para o aeroporto de Champino viña vos buscar ás 4 da mañá. A esa hora non todos estaban no fondo do hotel. Faltaban tres: Pedro, Alberto e Ángel. Raudo dirixíchese á súa habitación, chamache á súa porta. Non abría. Así que probache fortuna e xiraches o pomo. Tiveche sorte. Non pecharan por dentro. Dormían. Como dormían? Algún ata roncaba. E o curioso é que o móvil de Alberto xa estaba quedando sen batería de tantas veces que tiña súa bala. Dixéchelles: a que hora se o autobús? Todos despertaron e foi Pedro que contestou: ás 4. Pero ainda non sou. E logo que hora é? Respostaches ti. Entón voltou a soar a alarma do móvil de Alberto. Ás 4:10. Ángel botouse fora da cama por un lado. Alberto incorporouse de cintura para arriba como se tivera un resort. E Pedro dixo: as maletas. Efectivamente, mira que lles insistires en que as deixaran feitas antes de deitarse. Pero nada. Roupa ciscada, utilidade de sen recoller, chaquetas colgadas. En 5 minutos quero vos abaixo. Foi o que lle dixeche ao mesmo tempo que cerrabas a porta. No autobús a xente xa estaba inquieta. Que íamos perder o voo. Ti dirixíchete ao chofer: escusi, 3 bambini que... Non tardaron en chegar. Subiron, sentaron e o bus arrancou. Era noite fecha, non había un coche por a rúa. A viaxe de só media hora transcorría tranquila, pero de repente unha voz ronca, froito dunha noite curta, asomou detrás de túa caluz. Joan Carlos, vasme matar. Quedaronme 2 chaquetas colgadas na barra da cortina da vida. E unha é das boas. Era Pedro. Podemos voltar ao hotel? Voltar ao hotel. Xa vamos case media hora tarde. Se voltamos será outra media hora e non chegaremos a tempo. Non podemos poñer ao resto do grupo en risco. Dixéchelle ti: cando cheguemos ao aeroporto xa buscaremos unha solución. Chegastes a Champino, aeroporto pequeno, tanto que até non había taxis, polo menos esa hora. Entón dixéchelle a Pedro: tes que ir sen chaqueta. Xa falaremos con Óscar que pase polo hotel e chas mande por correo ou un paquete urxente. Pero Pedro non quería verse nas súas prendas. Cando entraba no aeroporto, apareceu o taxi milagroso. Entón Pedro dixo: collo o taxi e vou por ela. Non, se non lle dá tempo a ir a volver, non, dirixe ti. Pedro consultoulle o taxista. Este díxolle que o había de ter no aeroporto con tempo suficiente para marcar. Así que ahora se foi Pedro a procurar. Puxestes-vos a fila para retirar o billete de embarque e faturar as maletas. Todos co carné de identidade na mano? Todos? Non. Poden haber non aparecido. Estaría agochado na súa mochila, iría dentro da maleta, iría dentro de alguna peza de roupa dentro da maleta. Mentres a fila avanzaba, Anabel, Isabel e ti mirabades dele. Cada vez con máis nervios xa que a cola avanzaba cara o gran problema: facturarse en carné de identidade. Entón que dixeche de Anabel: ponte detrás miña, non te separes e non te poñas nervios. Chegastes ao mostrador, presentaxes este embarque, entenderon que se trataba dun grupo e por circunstancias a azafata que vos atendeu a ti e a Anabel non vos pediu de DNI. Facturarades. Entón acordouche Pedro: onde estará? Chamáchelo ao móvil, xusto andaba recollendo as chaquetas. Unha vez que facturaron todos, tocaba pasar o control. Anabel detrás túa, os ollos humedecéndose por momentos. Non te despegues de min, decíalle. No control, sen problema, pasastes. E digo pasastes, porque supoño que de non poder vir nese voo, ti terías que quedar con él. Por suposto, con calquera deles. Tras o control, outra chamadiña a Pedro.
onde estás? Vou xa de camiño do aeroporto. Cando todo parecía encaminhado a ter que lidiar coa azafata que vos esperaba na zona de embarque, un novo atranco xurdiu no camiño. Este tiña toda a pinta de ser o definitivo. O que vos ia deixar aquí a Anabel en roca. Un empregado do aeroporto, situado entre dúas balizas, comprobaba o carné de cada un dos viaxantes que pasaban por esa zona de embarque. Días de primeiro, Anabel un par de metros detrás de ti. Logo o resto, menos Pedro, estaba chegando Champín. Pediuche o DNI, a sorte estaba botada. Anabel non pasaría o Rubicón. Pero algo sucedeu, algo impensable. Si se te dispuñes a explicarle ao empregado o que vos estaba a acontecer, cando ele se dirixiu a ti e che dixo: "Es un grupo de escolares?" Sí. Contestaste coa sensación de que deixaría pasar ao resto sen mirarles a documentación. Así foi, atinache. Todos pasaron detrás túa. Outra chamada a Pedro: "Onde estás? Vou faturar." Ben, despois pasas o control e tiras dereito. Un empregado pedirá o DNI, unha vez que pases, segues cara ao fondo. Porta de embarque número 12. 5 minutos despois chegou a azafata á porta de embarque. Unha moza garruleira e seria, moi seria. Mentres non mandaban embarcar, fuche xunto a ela. Levabas contigo os premios da Garda Civil, os permisos da Garda Civil para menores de idade que van ao estranxeiro sen os seus pais. Empezaches a falar con ela. Quería vos mandar a policía para arranxar a situación. Non costaba tempo. Así que ti e Requer, que somos un grupo escolar, que rapaz non soportou de sacar o DNI da maleta vai facturada nela, que voltamos para España, que non somos perigosos. E ela: "Polis." Entón xiraches a cabeza cara ao lugar no que estaba o grupo con Isabel. En décimas de segundo déchete de conta do panorama no que vos atopabades. Lorena Recibir pensando en chegar a Silleda para comprar Superglue no familia. Lorena Ares cavilando en Siria o inferno por lle ter preguntado en cura se querían de. Alberto tratando de apagar a alarma do modo. Pedro facendo cola para pasar o control. Brais reservando un equipo de esquí para o mes de agosto. Pablo asistindo a pasantías de futbolín por terceiro ano consecutivo. E o resto ali, esperando acontecementos. Xirache de novo a cabeza cara a azafata, e volviches a insistir. Entón ela, ante tanta presión, dixo: "Ok, no problem." Retornaches ao grupo. Isabel estaba con Anabel. As vaguas xa afloraban. Décheslle a noticia: "Podes embarcar." Anabel, entón si, rompeu a chorar e abrazouse. Todos despertaron de vez, menos Alberto, que seguía a tentar apagar a luz da morte. Atravesastes a porta de embarque, subistes ao bus que os levaría a teu avión. "Pedro, onde estás?" "Dirixindo na porta 12. Nós estamos no bus. Cando chegues á fila de embarque, levanta a man para que poidamos ver que efectivamente acertas coa porta que é." Así foi, levantou a man, cruzou a porta e subise ao bus. Pero o bus que estaba a carón de nós. Vos fiádelo, pero eu só se fixaba na xente que estaba no dele, e ningún era de vos. Outra chamadiña: "Pedro, no do lado, no do lado." Pedro baixou e subiu o vosso bus. Por fin subiste desde o avión, aquel mal soño rematara ben. Despois de todo isto, daraste conta de que podría seguir horas e horas facendo presente un pasado fermoso, cheo de anécdotas levantadas en torno ás clases, ás viaxes e ás excursións. Pero o tempo ben ves que foi pasando e finalizou unha etapa da vida dos mozos e mozas homenaxeados. Cando transcorran os anos e se xunten, seguro que recordarán algunha das vivencias que tiveron no instituto. Se a información que che remito nesta misiva non che serve para elaborar o discurso, sempre podes botar man do que lle deras aos da promoción de 2010. Era algo así como: mantedevos firmes nos vosos ideais, loitade por aquilo que consideredes xusto, formádevos e traballade como se forades vivir eternamente, tratade os que se cheguen a vos polo que son e nunca polo que aparentan ser. Sede críticos coa sociedade na que vos toque vivir. Exercede a vosa liberdade con compromiso. Sede responsables das decisións que tomedes. Actuade na procura do ben común e na construcción dunha sociedade mellor. Sede motivo de ledicia para os que vos rodean. Pensade que cada día é unha oportunidade que tedes para mellorar e acadar a felicidade. Non vos desanimedes polos atrancos que seguramente vades ter ao longo da vosa vida. E, finalmente, sede agradecidos cos que vos acompañen ao longo do camiño.
estimados pais, grazas por confiar en nós a formación dos seus fillos. Un por un son extraordinarios, cumpridores nos estudos, afectuosos e agradables no trato. Compañeiro do pintor Colmeiro, que tivemos o privilexio de ter estes mozos e mozas por alumnos. De seguro que os botaremos de menos. Uns xa se foron antes, outros están por vir. Pero do que non cabe dúbida é de que esta promoción permanecerá no noso recordo, co desexo de que acaden aquilo polo que loito. Ben queridos alumnos, ao longo destes anos tentamos ser para vós profesores preocupados pola vosa formación. Con vós, persoas as que cuidarades acercarvos con liberdade para falar de calquera tema ou compartir as vosas vivencias. Agora só se prolongará esta última. O Instituto sempre o teredes aberto. Polo que a min respecta, sabedes que aquí tedes un amigo. Nora boa, rapazes. Disfrutade deste momento. Que tedes ben elegido. Compostura no acto, moderación na cea e sobriedade na festa. Moitas gracias a todos. Na clase non nos conten estas historias tan divertidas, Foi todo o curso selectivo, presión, presión, selectivo. Bueno, nós tamén temos algo que decir, ou? Que suba Bea! Bea, por favor. Bueno, entiendo por qué nada quería hacer esto. Bueno, decir que non foi nada fácil para mí escoller as palabras exactas que representen o motivo polo cal estamos hoxe aquí. Recoñezo que non puiden evitar que me caera máis unha bágoa, pois resulta difícil mirar cara atrás e pensar que todo isto se acaba. Hoxe é un día moi especial, o día no que damos por finalizar unha etapa e poñamos o pé nunha nova que está a piques de comezar. A maioría de nós iniciamos este camiño dende o primeiro ano, sendo aínda uns cativos temerosos dun instituto que non coñecíamos. Algúns quedáronse atrás e outros incorporáronse unha vez xa iniciados. O incrível é que pasaron xa 6 anos. 6 anos nos que tivemos tempo de rir, de chorar, de medrar como persoas, de coñecer xente nova. Moitos de nós non imaginábamos que ia ser no Pintor Colmeiro onde coñecíamos o noso mellor amigo. Foron moitos os días de agobio, de estrés, porque a primeira palabra que escoitas cando entras nunha clase de segundo de bacharelato é selectividade. Parecía haber máis exames que días e os nervios estaban a flor de pele. As clases de POX semellaban cada vez máis longas, as fichas de cociña interminables, as definicións de xeografía estaban ata na sopa e os estados do Twitter e o Twitter parecían acordarse de todos e cada un dos profesores nos días previos ao exame. Sí, estes días nos que a biblioteca e tamén os baños estaban atrigados de neuronas histéricas que acostumaban decir que non sabían nada ou suspender, pero no medio de todo este rebumio tamén houve sitio para numerosas anécdotas, porque como esquecer o rato de segundo de bachiller? Ese monstro con David Coutinho ou ese abuelo cebolleta que Chus tanto nomeaba e ninguén sabía por qué. Os cantos gregorianos que Óscar tiña por costume entonar antes de cada exame, ou as clases de filosofía, nos que o proxector parecía estar sobrecalentando e Monse volvíase loca abrindo portas e alentando. Pero todo o esforzo realizado valeu a pena polo simple efeito de estar hoxe aquí. Sen máis, en nome de todo o segundo, agradecer aos profesores todo o esforzo e a paciencia que mostraron ao longo deste percorrido, porque, como ben din, cada maestrillo ten o seu librillo, e cada un de vós aportounos algo distinto, algo que recordaremos sempre.
Especialmente, darche grazas a ti, Suso. Sen ti, nada disto sería posible. Día tras día, fixeches imposible por sacar o mellor de nós, ensinándonos que con esforzo e perseverancia todos os sonhos se poden cumplir. E a vós, compañeiros, todo o que pode dicir quedarase curto. Increíbles. Esa é a palabra que mellor vos define. Increíbles e capaces de alegrar ata o peor dos días. Seguramente estes sexan os últimos días que pasemos todos xuntos, porque cando saíamos por esa porta, cada un elixirá o seu camiño. Entón, seremos nós, os responsables de manter o contacto, sen esquecer nunca quenes somos e de onde vimos. Con nós levaremos a experiencia, a madurez e a sabedoría adquirida durante estes 6 anos. Pero realmente importante será o recordo e a satisfacción de poder dicir que nós estivemos no Colmeiro e que foi aí onde aprendimos a ver o lado positivo das cousas e a non rendirnos ante as dificultades. Atrás quedarán os vos e os malos momentos, aquí, guardados na memoria do corazón. En palabras de Gabriel García Márquez, non choras polo que rematou, e sorrí polo que sucedeu. Estou segura de que isto non é un adeus, senón un ata logo, porque as persoas verdadeiramente importantes e capaces de ocupar un sitio imprescindible nas nosas vidas, esas persoas xamais se esquecen. Moi ben, Bea. Agora é o turno da nosa seguinte compañera, que suba a Lismar ao escenario. Bueno, veo que xome bastante difícil. Hoxe é unha noite de celebración. Para nós, remata unha etapa da nosa vida. Pero tamén é unha noite de despedidas. Hoxe toca despedirse dos compañeiros, dos profesores, de todos aqueles que nos acompañaron nestes 6 anos que pasamos no Colmeiro. Dice pronto, 6 anos, pero 6 anos dunha vida bastan para crear lazos inquebrantables entre amigos, amigos que están aí nos bons e nos malos momentos. Compartimos ilusións, esperanzas, soños, temores, enfados, alegrías, viaxes con mellores e peores aventuras. Xuntos recorremos un largo camiño e hoxe chegamos a ese desvío que tanto esperábamos. Lembro a primeira vez que entrei no instituto. Foi nunha visita que foramos facer para coñecelo. E recordo que paseando polo pasillo de tecnoloxía comentara con alguén que aquelo parecía unha cárcere. Pero cando chegamos ali en setembro de 2006, xa como alumnos, démonos conta que era un lugar acolledor. Pronto fixemos amigos e nos afixamos a aquel edificio do que hoxe temos tantos recordos. Os anos foron pasando, fomos medrando e cambiando, e moitos dos que empezaron ao mesmo tempo que a nós foron quedando pelo camiño. Pero o tempo pasou rápido, e así chegamos ao temido segundo de bacharelato. Dende o primeiro día de clase, Cociña encargouse de meternos na cabeza que o 17 de maio teñen que estar as notas postas. Sen dúbida, foi un ano agobiante. As clases facíanse eternas, os exames non acababan nunca, e os profesores non paraban de repetir esa palabra que tanto nos gusta, selectividade. Pero tamén foi un ano cheo de bons momentos. Os de ciencias creo que nunca modificáramos tanto unha clase. Casal dicía que había que sentarse por orden de vista, que senón non atendíamos, pero tan pronto marchaba pola porta, a clase convertíase nun desorden de mesas e cada un onde quería. Así era que Pot se queixaba de que non podía pasear tranquilamente pola clase, pero non era hora. Pero fomos algo máis que unha clase, algo máis que alumnos de segundo de bacharelato, máis que compañeiros. Fomos amigos, e nos peores momentos estivamos todos unidos, porque se algún de nós estaba mal, todos nos preocupábamos e facíamos o posible por mellorar as cousas, ainda que fose só por unha tarde. Dende logo, xusto cando martes marchamos ao instituto coas notas, empezaremos a botar de menos todas esas cousas, e tamén os profesores, ainda que eles non o crean. Botaremos de menos a Cociña, chamándonos ordinarios e comparándonos con Belén Esteban. A Pot,
falándonos de importante que é saber analizar e a súa emoción por sobrarle un minuto ao final de curso cando xa deu toda a materia. A casal, contándonos o ben que sacan as fotos as súas cámaras, en blanco e negro, eso sí, pero con unha calidade... Avalado, prohibíndonos entrar na clases de física. A Helena, dicindo que é o profe máis guapa. A Monse, e os nosos reclamos polos exames. A Bernardo, chamándonos nenos, e o seu, tranquila, non pasa nada. A Juanca e as súas películas. A Ana Díaz, sobresaltándose polas palabras malsoantes que dicimos. A Veiga, e a pasividade coa que toma as clases. E a Suso, mandándonos facer vídeos e, sobre todo, deixándose a pel para que todo salga perfecto. Esta noite, en nome de todos, quero agradecerle aos profesores todos os seus esforzos por ensinarnos, pero sobre todo por aguantarnos, que ás veces é máis difícil. Pero en especial, quero agradecerle a Suso todo o seu esforzo, porque sen él todo o que vedes aquí non sería posible. Tamén debemos agradecerle aos nosos pais que tivesen tanta paciencia con nós e nos axudasen durante todo este tempo. E a vós, compañeiros, que dicirvos? Neste tempo compartimos tantas cousas, tantas experiencias que quedarán sempre entre nós. Dentro dun tempo, ao pensar nesas pequenas cousas, provocarános un sorriso, porque os suspensos, os exames, os apuntes, todo eso esquécese, pero os bons momentos, as risas, as anécdotas, eso permanecerá na nosa memoria sempre, incluso cando apenas recordemos os nomes das persoas con que nos vivimos. Este instituto deixou unha pegada en nós. Estou segura de que cada un leva no seu corazón un anaquiño de todos os demais. O esforzo mereceu a pena. Este momento que tanto esperábamos por fin chegou. Só me queda darvos as gracias a vós. Gracias polas risas, polos comentarios divertidos, polo apoio nos malos momentos. Gracias a todos vós por facer deste curso algo memorable, algo que quede para o recordo e sobreviva ao paso do tempo e da distancia. Pero bueno, qué bonito, vou acabar chorando, Muchas gracias por estos testamentos tan bonitos. Menudo plomazo, macho. Pero bueno, non te pases, que foron moi bonitos. Xa estou vendo alguno de lagrimilla por aí. Juana llorando. Bueno, veña, antes de poñernos máis sentimentais, damos paso a unha pequena sorpresa. Os premios Colmeiro 2012. Isto é sorpresa, sorpresa, Bueno, e o primeiro premio vai ser para os exícuos do Colmeiro. Nin Sara Carbonero, nin Ana de Armas, nin Beyoncé. Só el, Xosé Rodríguez. Sí, sí, sí. É un balón. Dios mío. É da boa. Era boa. Pero isto xa o sei, Isto xa o sei e xa está en YouTube. Bueno, moitas gracias. Mira que de vale. Explicarvos que este é o premio Pantén 2012. Bueno, pues... Bueno, o siguiente é para un home que entende de todo, que sempre vai de blanco. E subir a recoller, a entregarlle o premio inmediato. Premio ao mellor bigote 2012 para Jesús Casal. É para axudarche nas clases. Como vemos que sempre te esforzas en facer as contas matemáticas e xa sabemos que as sabes facer, isto para que te axude. A partir de agora tens que utilizar sempre. Va ben hipócrito, Enseño. Sempre lle dan a quen non lle fai falta. Premio ao mellor pastor de ovellas descarriadas. Juanca. Ansiedad.
Que será? Aí. Ese é o papi. Era boa. Siguiente premio entrego a Alismar, por favor, sube. Por ser alguén que está sempre tan cercano a nós e tan chegado, sube, sube. Bravo, Vire. Una auténtica libreta. Pues si despois non te non vou decir nada, só quería decir que é un gusto traballar con todos vos, que é realmente unha promoción difícil de esquecer para todos. Gracias. E seguimos co premio a muller máis aventureira para que renove o seu material para o vindeiro curso. E o premio é para Andrea Ricoe. Entrega o premio a Elena Suiño, por favor. É o turno dun cumpridor, un funcionario modelo. Premio Noné a Javier Poch. Estuvo a ver para entregar o regalo. Para que nunca perdas esa puntualidad que tanto nos estresa. Un reloj. ¿Alguien tiene 50 minutos para dedicarme? O seguinte premio é para un home que está andando luz fregado, deixando constancia, sempre que a súa cámara na man. Premio mellor fotografía de fauna e algún vegetal tamén para Xosé Fuentes. Bueno, a saída. Unha auténtica cámara. Gracias. É o turno dunha muller revolucionaria que nos deixou frases para a historia como era. Eu só sei que non sei nada. Premio Anthony Tuning para Monse.
ovación. Mira que digo promes. Tocoulle a un home moi comunicado, un home emprendedor, independente, arriscado, un gran home, Xesús Cociña! Sabería tomarme a súa utilidade. Bueno, agora quedan dos premios máis importantes. É o premio para a mellor tiche de editora. ¡Chuscoso! Por favor, Adrián e Óscar, por favor. Está dentro. Eu a María. É o máis grande. Perdón, é que temos un pouco de retraso. Bueno, non vou a decir máis que estou moi agradecida a todos. ¡Apróbame, Chus! Algunos dos que están falando incluso van a aprobar. Bueno, despois destes premios tan divertidos, é o momento de entregar os cromos desta quinta. Síntolo, pero están todos repetidos. Por favor, Jaime, procede. Que suban todos los profesores. Balado. Perdón. É que a mí... Como me falta balado, non veo balado, veo balado, veo ou non veo, onde está balado? Balado, por favor. Temos un super premio para ti. Veña, pandilla de inútiles. Fue increíble. Una ristra de años. Estaba con chourizo que me dan insinuando todo o curso e non hai un chourizo. Pero vos sempre da bata de Casal, das vedellas de Xosé, da profesionalidade de Javier Poch, do encanto de Suso ou de Cociña. Pero con este premio xa me sinto ben recompensado. Bueno, pero vea, tengo tamén o premio de Elena, que temos unha mensaxe para Elena. Esto le voy yo. Sí.